Bo día. Imos comezar uns exercicios que faremos a medias entre física e tecnoloxía no boletín que se vos entregará. Entón, na parte de física e de facer máis ben os cálculos teóricos e formais sobre algúns circuitos, e logo en tecnoloxía simularemos a construción deses circuitos e as medidas sobre eles. Entón, este sería un circuito de exemplo, non se corresponde con ningún dos do boletín, pero vos deberá servir para poder facer os do boletín. Ben, entón, dime que monte o circuito en Tinkercad e logo medirei resistencias. O primeiro é montar o circuito. Vedes que eu xa teño aquí dúas resistencias que son laranxa marrón de 330, outra de 220, vermello, vermello, marrón, e me quedaría esta de 470, que a podo sacar de aquí. E lembrade, cambiades o valor nesta caixiña. É moi importante cambiarlle a unidade, non é o mismo 470 kiloohmios que 470 ohmios. A xiro neste botón para ter na posición igual que as outras, horizontal. E agora vamos a montar o circuito. O primeiro no circuito vedes que a resistencia de 470, así que, pois nada, resistencia de 470. Empezo donde me conveña. A continuación da de 470 teño que esta se conecta con unha de 330 e outra de 220. O primeiro que me viría a mente sería colocar unha de 330, colocar a de 220 e este lado está estupendamente, ningún problema. Agora ben, do outro lado vexo que este terminal das dúas resistencias se conecta nesta columna, vale? Entón, no meu circuito iso non acontece. Este terminal da de 330 neste punto non se conecta coa de 220. O que eu montei sería como si isto houbera aquí un cable extra que non existe, de acordo? Entón, isto con isto non se debe conectar, non ten que estar conectado. Ai, como andamos co cambio de programas. Así que isto non pode estar aquí. Moi fácil. Paso esta resistencia para este lado. Agora xa non hai conexión aquí porque está o canle polo medio. E a de 470 conecto empregando un cable. De acordo? Ahora sí está ben. E o que me faltaba era a continuación desta de 330 engadir outra, como podedes comprobar aquí, unha de 330 con outra. E agora, por último, vemos que este 330 e este 220 conéctanse. Entón, neste caso, vou no facer con un cable. Vamos a poñelo un pouquiño así, facendo esquiniña, que quede máis chulo, e vou engadir un cabliño aquí tamén, porque así o punto B, ao final do circuito, o tomarei aí. De acordo? Ben, pois isto é todo en canto ao circuito feito. Para no seguinte vídeo faremos as medicións.